se toca no San José, non hai moita zona de estacionamiento, entonces, pues bueno, suelen producirse atascos e, bueno, vamos a colaborar un pouco na regulación, sobre todo os pasos de peatóns. A ver se non chove, pero se chove, os pais queren deixar os nenos xusto na entrada, entonces, claro, baixa o pequeno, está no semáforo, empezan a baixar pequenos dos coches. Agora, máis ou menos, pois fará 4 anos que aprobei e que levo na policía local. Bueno, eu, ao principio, estuve nun posto de auxiliar de policía local, que é algo temporal, que soe ser na época de verán. Estuve no Concello de Villalba, despois aprobei no Concello de Ourense e despois finalmente viñen para aquí, para Lugo, porque de onde son desde que son pequena. Sí que é verdad que, ao ser muller, pois, nalgúns, bueno, en certos actuacións, certas lugares, pois quizá unha ser muller, pois sí que tes que facer valer incluso máis que un home, non? Neste traballo é algo que eu creo que nalgúns momentos é necesario. Somos poucas mulleres a día de hoxe. Aquí na Policía Local de Lugo, así máis ou menos de memoria, podo che decir que non chegamos nin a 20. Na calle somos ainda menos. Eu, por exemplo, no meu turno son a única muller, pero, bueno, estou moi contenta. Creo que o noso punto de vista é totalmente diferente en certas actuacións cas dun home. Vemos cousas que eles non ven, ou pois temos como ese sexto sentido, no, do que se fala, pois que en certas actuacións pois é necesario. Aquí, por exemplo, traballamos en binomios e sempre é pois aportar uns unhas cousas e outros outras. Ao final é o que é o noso traballo. Sí que é verdad que no turno que estou moi contenta, trátanme moi ben, pero tamén, bueno, hai que darlles un pouco de todo, claro. Un turno todo de homes, hai que ten que haber unha muller que lles de caña, que lles diga aí 4 cousas. Vamos entón a coller os chalecos e acercámonos ao paso de peatóns a regular un poquinho o tráfico, vale, e a axudarlle un pouco a circulación. Aquí, Colegio San José, finalizamos sin novedade. Recibido. Hoxe comeza o ano lectivo, comezan os rapaces nos colexios e nos comezamos tamén con eles o dispositivo escolar que consiste en acompañar e colaborar na seguridade viaria dos cruces máis importantes das contornas dos centros escolares. Aínda que nos adeitamos ir aos colexios a dar charlas de educación vial, formalos, pero, bueno, mellor pode ser que non entendan ben os nosos sinais, temos que estar sempre en alerta e sempre atentos. O primeiro colexio que sai no noso dispositivo é o Colexio da Ascarria, que sale ás 13:55, e o último colexio que atendemos é o Colexio do Piñeiriño, que sale ás 14:30. Que vas a venir tú ahora al colegio? Van a salir os dos pequenos do escolar, que despois saldrán os que van acompañados co acompañante escolar, no? que os leva, vai nos a recoller aquí, pero de aquí, e despois a salida é generado, ¿vale? A Policía de Vilagarcía no noso traballo é fundamental, facilítanos moitísimo o traballo para que nos podamos traballar sobre todo con seguridade.